Moi boas noites. O frío hoxe protagonista. O frío polar que aínda continuará mañá. Sexan benvidas e benvidos á información en Estrada Televisión nun día marcado polo frío, pero marcado tamén por distintas valoracións. Por exemplo, hoxe o presidente da Deputación de Pontevedra, acompañado do vicepresidente e alcalde de Cerdedo e tamén vicepresidente e alcalde de Lalín, facía un balance de xestión para os medios de comunicación. Era para a zona de Tabeira, Terras de Montes e tamén do Deza, e día no que tamén coñecemos que dende o Concello da Estrada móvese peza e solicítase unha entrevista. Será a vindeira semana, este mércores, non a vindeira semana, senón xa este mércores en a Xunta de Galicia para coñecer a situación legal na que se atopa a Estrada logo da sentencia do Tribunal de Xusticia de Galicia na que se suprimían as normas transitorias para o noso Concello. Pídese a Xunta de Galicia que recurra esa sentencia. De todo falamos a continuación, pero antes, e como cada día, en titulares, os principais argumentos que a partir de agora lles ofrecemos en Estrada Televisión, aquí, na súa casa. O alcalde da Estrada, José Antonio Dono, e a concelleira de Urbanismo, Irene Aguiar, xuntaranse o vindeiro mércores coa secretaria xeral de Urbanismo da Xunta de Galicia para tratar a situación legal na que se atopa a Estrada despois da sentencia que anulaba as normas transitorias do ano 2006. A población nestes concellos, ou dentro duns anos, se va a encontrar que estes concellos, primeiro, perden población, e segundo, para esa pouca población que van a ter nos concellos, vai a ser casi imposible poder darlle ese tipo de servicios. E para iso, quen volva a ser a referencia desde o punto de vista institucional? Pois volva a ser a Diputación de Pontevedra. Sei que, desde algún ámbito, pode haber críticas á gestión deste equipo de goberno, dos cuales formamos parte destas personas que estamos aquí. O vindeiro mércores terá lugar unha xuntanza na Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada para perfilar a Feira Profesional do Moble. Serán os días 22 e 25 de abril. Presentamos unha actividade que xa contábamos facer dende o ano pasado, porque realmente foi un notable éxito, sobre todo de público e sobre todo dos participantes, que quedaron moi contentos e de feito. Unha alimentación exeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 € o saco de 20 kilogramos. Un produto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Entramos en un capítulo informativo para achegarnos en primeiro lugar e despois da fin de semana os accidentes de tráfico. O reconto de todos os luns, un reconto que parece non diminuir. Urxencias Sanitarias de Galicia asistía durante a fin de semana a un total de 33 persoas debido a 63 procesos por asistencia en accidentes de tráfico ocurridos nas estradas galegas, dende as 3 da tarde do venres ata as 12 da noite do domingo. A Central de Coordinación realizou en total 63 asistencias sanitarias que atenderon a un total de 83 persoas. A proporción de homes atendida foi do 61%. No que se refire ás idades dos feridos, obsérvase que un 43% dos atendidos teñen entre 20 e os 34 anos. En capítulo municipal, achegámonos a unha xuntanza que terá lugar este mércores e é que dende o Concello solicitábase unha entrevista na Xunta de Galicia para que se recurra a sentencia que anulaba as normas transitorias para a Estrada.
José Antonio Dono, o alcalde da Estrada, e Irene Aguiar, a concelleira de Urbanismo, xuntaranse o vindeiro mércores ás 2 da tarde coa secretaria xeral de Urbanismo, Encarnación Rivas, para tratar a situación legal na que se atopa a Estrada despois da recente sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia que anulaba as normas transitorias. Nesa xuntanza téntase de aclarar cal é a situación na que se atopa a Estrada a nivel legal e ao mesmo tempo solicitar da Xunta de Galicia que recurra esa sentencia e que alongue, alo menos, o proceso para poder permitir ao Concello manter as normas transitorias e, polo tanto, manter tamén a posibilidade de ofertar licencias de obras. E hoxe día de balances. Hoxe o presidente da Deputación, acompañado dos dous vicepresidentes, o alcalde de Lalín, José Crespo, e o alcalde de Cerdedo, José Balseiros, en rolda de prensa falaba precisamente de balance do ano, pero tamén dos problemas que teñen os concellos. Pero imos por partes, empezamos co alcalde precisamente do Concello de Cerdedo e vicepresidente da Deputación de Pontevedra, quen analizaba precisamente a situación na que se atopan os concellos pequenos e, neste momento, os graves problemas económicos que están sufrindo. Eu creo que o tema este hai que solucionalo dunha vez, non? E ten que tanto o Estado como os gobernos autonómicos, eu creo que teñen que tomar conciencia de verdade deste tema e buscar unha solución. E a solución non pasa por outra cousa que por a financiación dos concellos, non? Por a financiación da administración local que leva moitos anos sin tocarse, non? O problema é que os concellos estaban aquí desde hai moitos anos, foron das primeiras administracións conxuntamente co Estado e coa administración periférica do Estado, pero logo coa posta en funcionamento da descentralización e coa chegada das autonomías, os cartos son os que hai, como os gobernos autonómicos teñen moitísima máis infraestructura administrativa e, polo tanto, lóxicamente, máis poder, son os que ano tras ano negocian co Estado esa financiación, ese aumento de financiación. E cada ano tamén vai quedando relegada a negociación para a financiación local, non? E iso vai derivando nun grave problema que se vai incrementando ano a ano e que leva á situación na que se atopan xa moitos concellos en España, pero principalmente en Galicia, por o que decía Crespo antes, xa que o tema dos concellos galegos é moito máis prexudicial por o feito de que aquí moi pouca poboación está moi repartida en moitos núcleos, non como sucede en Castillo ou no resto de España maioritariamente, onde, nalgúns casos, cada concello é un único núcleo, non? E aquí en Galicia, pois o caso que dicía Crespo, non, de Lalín, está de calquer concello, non? Todos os concellos de Galicia teñen un número moi importante de núcleos de población, non? E iso é tremendamente negativo porque, como decía, ese non é un problema que se estaciona aí, senón que cada ano vai medrando como unha bola de neve e ao final chegará a producirse a quiebra técnica que, de feito, técnicamente xa hai en algúns concellos, pero que chegará posiblemente a gran maioría, non? E logo, pois nese sentido hai que decir que non se tomaron medidas a nivel de Estado. Poderíamos mencionar o plan E, pero, bueno, quizais no plan E non habería que haberlle dado 50 e pico millóns de euros ao Concello de Vigo ou 20 e tantos ao Concello de Pontevedra, porque enténdese que todos os concellos teñen problemas, pero tamén se entende que os máis grandes teñen maior poder recaudatorio, maior capacidade de maniobra político-financiera, non? É dicir, que a capacidade de ingresos dun concello pequeno de menos de 10.000 habitantes ou menos de 20 non se pode comparar con un concello de 100 ou 200.000 habitantes ou dai para arriba, ou de 50.000 incluso, non? Entendendo, iso sí, que o problema é común a todos, non? Por non abordarse ese tema da financiación. No tema incidía tamén o presidente da Deputación. Concretamente, Rafael Louzán falaba dos problemas dos concellos e ao mesmo tempo tamén da diversificación que existía entre os concellos pequenos e os concellos grandes. Para o presidente da Deputación, o organismo ten que facer un esforzo importante para tentar precisamente de reagrupar positivamente o que son os bens e os servicios dos pequenos concellos. A población en estes concellos, ou dentro de uns anos, se va a encontrar que estes concellos, primeiro, perden población, e segundo, para esa pouca población que van a ter nos concellos, vai a ser casi imposible poder darlle ese tipo de servicios. E para iso, quen volva a ser a referencia desde o punto de vista institucional? Pois volva a ser a Diputación de Pontevedra. Sei que, desde algún ámbito, pode haber críticas á gestión
deste equipo de goberno, dos cuales formamos parte esas 3 persoas que estamos aquí, en relación a que as grandes cidades ao mellor pois saliron, non é que salieran perjudicadas, pero non saliron todo beneficiado que elas querían en relación a un plan anticrisis que pon en marcha a Diputación. Porque eu entendín sempre, desde que cheguei á Diputación, que a Diputación está precisamente para corregir esos desequilibrios que existen entre os grandes concellos e os pequenos concellos. E creo que neste sentido, sobre todo os do interior, teñen un perjuicio claro. E dai, pois, a nosa demostración palpable de que entendemos que había que fijar uns criterios de reparto dun plan de investimentos para axudar, evidentemente, a salir desta difícil situación, fijando como criterios básicos pois a dispersión da población e tamén a población, pero sobre todo tendo en conta a dispersión da población. Creo que neso non tuvemos dudas, aínda que poida verse que, se o facemos desde o punto de vista electoral, nos iríamos directamente ás cidades. Non habería perda de tempo, como fixo para a mellor gloria Zapatero, colleu e, vou a crear un plan á miña medida para mellor gloria do señor propio, neste caso, o propio presidente do goberno, o señor Zapatero. E, aí se veu, pois, decía Pepe, 52 millóns de euros para, neste caso, Vigo, máis o que lle ven agora no segundo, etc. Entón, vamos a invertir directamente en capital humano, desde o punto de vista de rédito electoral. Pero creo que, unha vez máis, a Diputación de Pontevedra tomou exemplo do que reclaman e do que demandan os concellos, neste caso con menos población, con maior dispersión, que necesitan darlle servicios aos ciudadanos. E creo que demostrámolo, e aí está ese plan anticrisis que vai dirixido de maneira especial a cuestións básicas e prioritarias que entenderon perfectamente ademais os concellos. Non é o tema de baldosas sí ou baldosas non, sino é temas que neste caso, eu ademais vexo algún concello me fala de cuestións prioritarias no tema medioambiental como son saneamento e abastecemento de agua, que a pesar de que podamos ver que todo está coberto, hoxe en día ainda hai un déficit presupuestario tremendo en ese apartado, e a maioría dos concellos a inversión que nos propoñen é precisamente para esas cuestións prioritarias e básicas, o cual me alegro de que nos concienciáramos de que o momento é moi difícil e, polo tanto, hai que centrarse nas prioridades básicas que nos demandan os ciudadanos. Por eso que, xa digo, eu creo que estamos ante un momento de especial dificultad, pero decía ben Pepe que a mal tempo boa cara, porque non podemos fazer de outra maneira. Hai que salir adiante, non debemos arrugarnos, sino en todo o contrario. Hai que plantear isto, xa digo, como unha cuestión de que entre todos seremos capaces de sacar adiante esta cuestión. A maiores temos esperanzas, tamén xa se dixo aquí, claras de que co novo goberno da Xunta de Galicia hai un diálogo permanente, do cual, pois veredes que evidentemente estamos na mesma sintonía política. Por suposto, eso non hai ningún lugar a dudas, pero vos podo decir que en todo este tempo de estos prácticamente 8 meses que levamos co novo goberno, pois hai evidentemente tamén un antes e un despois. Eu xa levo dito en moitas ocasións cal era o diálogo que había co anterior goberno bipartito da Xunta e cal é o que hai agora. En certa maneira, ademais, eu creo que os ciudadanos ven ben, sobre todo, que exista sintonía, incluso a pesar de que pode haber diferencias políticas, me refiero que había co bipartito, pero que ali non é que houbera iso solo, que houbera desintonía, había sectarismo, e, polo tanto, pois iso perjudicou claramente os intereses en xeral de todos os veciños, non? En un momento determinado, preguntábamos tamén ao presidente da Deputación por a situación do sector do moble da estrada dentro do proceso de tentar de axudar o sector estradense e falaba, entre outras cousas, de que é moi importante o sector e que dende a Deputación pretenderase botar unha man na medida do posible para tentar de agilizar o que é todo o proceso económico do sector estradense. E é ben certo que aquelo que temos na estrada, independentemente de que o goberno anterior da Xunta, por certo, creou unha infraestructura nova, pero que é unha infraestructura, me refiero, con varias utilidades, por decirlo así, pois, aínda así, con esa infraestructura a maiores, non reúne condicións. Pero este é como en todos os temas. O problema é que, eu non sei, hai cousas que a veces dícese que non se poden decir, non? Pero, como estamos aí entre nós, para que non salga de Europa, pois podemos decirlo aquí entre nós. Entón, ao final é apostar claramente polo sentido común. E o sentido común nos leva a que habrá que ter, para poder facer un evento desas características, ter un recinto como Dios manda. Creo que nadie se debe regar a vestiduras. Despois veñen algúns para aproveitar o rédito electoral de 4 botiños e tal. Que eu defendo que a estrada non sei que, tal. Seamos, eu creo, vamos a ser. Ademais, hai unha circunstancia, que cando veñen momentos como os que toca vivir agora, xa non queda máis remedio.
Se evidentemente o momento fora de bonanza, entonces todo o mundo aí a rasgarse as vestiduras, non, que a estrada ten que ser non sei que e tal. Cando chega o momento de dificultade económica como este, ao final hai que tomar as decisións que hai que tomar, e non queda máis remedio. Por lo tanto, xa digo, benvido sea o sentido común, se realmente é así, e poder apostar claramente, primeiro pola defensa dese sector, que a defensa do sector non implica e non leva implícito tamén que teña que haber un recinto ou non, sino que hai que defender o sector de verdad. E como se fai? Bueno, pois axudando as empresas que poidan crear cada día máis postos de traballo, que sean empresas innovadoras, que neste caso a Estrada pois tamén dou un paso, pero creo que ainda ten que dar máis para seguir innovando. En definitiva, aí é onde temos que apostar todos. Por lo tanto, pues vamos polo bo camiño, si pensamos realmente así. Eu creo que por aí é por onde van as cousas, non? Xa hai datas para a Feira Profesional do Moble de Galicia. Este mércoles terán unha xuntanza dende a Fundación de Exposicións e Congresos e o propio sector estradense. O vindeiro mércoles, ás 8:30, terá lugar na Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada unha xuntanza entre a xerencia da institución co sector mobleiro local. Esta xuntanza ten como punto de referencia a vindeira Feira Profesional do Moble que ten previsto levarse a cabo os días 22 ao 25 de abril de 2010. A institución está inmersa na organización desta cita bianual de interés para o sector e quere contar co apoio precisamente de todos os moblistas da Estrada para intercambiar suxerencias e opinións aos respectos. Dende a xerencia da institución quérese facer un especial chamamento ao sector da madeira e do moble para que secunde a convocatoria. Creen que é importante ter un cambio de impresións e establecer contactos periódicos para contar ca mellor feira posible. E mentres, ven de rematar tamén na Fundación de Exposicións e Congresos unha feira, neste caso a feira ten un nome evidente, a de Cousas Curiosas e Antigüedades. A 30 Feira de Antigüedades e Cousas Curiosas xa superou os 2000 visitantes, o feito que a organización interpreta como moi positivo tendo en conta as especiales circunstancias económicas do momento. Nas xornadas nas que se desenvolvía a feira durante a fin de semana, a maior afluencia de visitantes concentrouse a partir das 4 da tarde e con un horario moito máis relaxado pola mañá. O público, fiel a este tipo de eventos, foi significativamente unha porcentaxe de visitantes que por primeira vez visitaban o certame. Fixeron unha enquisa dende a propia Fundación de Exposicións e Congresos e confirmase que se amosaron na súa maioría satisfeitos ca cantidade de firmas expositoras, así como tamén coa calidade e variedade dos produtos expostos. O 60% dos enquisados manifestaron abertamente ter realizado algún tipo de transacción comercial dentro do recinto. O 95% do público enquisado manifestou a súa intención de visitar novamente o certamen en vindeiras edicións. Por outro lado, e aínda en capítulo municipal, tamén hai que achegarse a outra nova, producíase precisamente tamén hoxe en rolda de prensa e era concretamente a celebración de un novo concerto de corais. Presentamos unha actividade que xa contábamos facer dende o ano pasado porque realmente foi un notable éxito, sobre todo de público e sobre todo dos participantes que quedaron moi contentos e de feito pediron reiteradamente que se repetira a experiencia do ano pasado, que foi o primeiro encontro de coros parroquiais. Todo este ano é o segundo encontro de coros parroquiais que se vai a celebrar o próximo domingo ás 6 da tarde na Iglesia Parroquial da Estrada. Participan este ano os coros de Moreira, San Pedro de Ancorado, Escurantes, San Xiao de Bea, Aguións, Arca, Paradela e Arnois. Por ano xa contamos con outro que este ano empezou prácticamente fai un mes ou así e já non se consideraban suficientemente preparados para participar, que é o de Santa Cristina de Bea, pero xa nos teñen dito que para o ano que sin problemas que xa estarán. Tamén deciros que teño aquí agora se vos repartirá o programa de man onde está o repertorio que vai a realizar cada coral e a orde tamén a orde que aparece aquí será a orde de intervención. Abrirá Moreira, despois a Curantes, despois San Xiao de Bea, Aguións, San Pedro de Ancorados, Arca, Paradela e cerrará Arnois. Despois, a continuación, faránse dúas panxoliñas para cerrar o
o acto que cantarán todos os asistentes. E das Panxoliñas vaivos a falar Gonzalo, que é un dos directores máis activos que participan neste programa, porque dirixe varias corais das que participan. E das Panxoliñas fala vos Gonzalo. Bueno, pois a primeira é unha estrea da Panxoliña Festa en Belén, que foi composta para esta ocasión por meu irmán José Manuel. E, bueno, é digamos, un villancico con raíces galegas. O sea, tanto a música como a letra, pois foron creadas por él precisamente para esta ocasión. O ano anterior, pois tamén houbera feito outra tamén composta para este encontro de corais. A segunda, pois, é un villancico popular que se titula Con un sombreiro de palla. E vamos a cantar, pois, todos os coros participantes. O tempo e os números da sorte. Na xornada de mañá a martes, Galicia estará aínda baixo os efectos dunha entrada de aire polar continental, pero con tendencia a remitir. Isto fará que teñamos intervalos anubados con precipitacións febles no terzo norte que tenderán a remitir pola tarde, e ceos pouco anubados ou despexados no resto. A cota de neve estará, atención, nos 700 metros ás primeiras horas, subindo durante a xornada. As temperaturas non cambiarán, polo que novamente formaránse xeadas no interior e a sensación térmica será de frío durante toda a xornada. Os ventos soprarán do nordés, moderados no litoral e máis fluixos no interior, rolando al este pola tarde. A combinación gañadora do sorteo do gordo da primitiva, celebrado onte domingo, é o formado polos números 3, 12, 14, 21 e 23. Número clave, reintegro o número 0. Con Mephisto, los dolores de espalda y de articulaciones se verán aliviados. Gracias a la innovadora tecnología SoftTer de Mephisto, los pies cansados son parte del pasado. Zapatos Mephisto, la garantía para un perfecto confort del pie. Calzados a Esquina, distribuidor oficial de Mephisto para Estrada e comarca. E antes da despedida, lembramos titulares. O alcalde da Estrada, José Antonio Dono, e a concelleira de Urbanismo, Irene Aguiar, xuntaranse o vindeiro mércores coa secretaria xeral de Urbanismo da Xunta de Galicia para tratar a situación legal na que se atopa a Estrada despois da sentencia que anulaba as normas transitorias do ano 2006. A población nestes concellos, ou dentro duns anos, se van a encontrar que estes concellos, primeiro, perden población, e segundo, para esa pouca población que van a ter nos concellos, vai a ser casi imposible poder darlle ese tipo de servicios. E para iso, quen volva a ser a referencia desde o punto de vista institucional? Pois volva a ser a Diputación de Pontevedra. Sei que desde algún ámbito pode haber críticas á gestión deste equipo de goberno, dos cuales formamos parte destas personas que estamos aquí. O vindeiro mércores terá lugar unha xuntanza na Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada para perfilar a Feira Profesional do Moble. Serán os días 22 e 25 de abril. Presentamos unha actividade que xa contábamos facer dende o ano pasado, porque realmente foi un notable éxito, sobre todo de público, sobre todo dos participantes, que quedaron moi contentos e de feito
Unha alimentación exeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmás Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toledo. Atención, dende 9,5 euros o saco de 20 kilogramos. Un producto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmás Picaño queremos axudalo. E punto de final por hoxe, señores. Será dentro de un momento xa co mundo do fútbol e o partido que disputaba o Club Deportivo Estradense en Tomiño. Por a nosa parte, a cita é para mañá, mesmo sitio, mesma hora. Mais nada, saúdos, que descansen, moi boas noites.